거 있거든요.
metros dentro del área. 3 metros.
Esta es una tenía. Ahora en el descanso vamos, que vamos, vale. Y en la segunda pues se divide todo partido. En la segunda pues se divide todo partido. ¿Eh? Sí, sí. Que se la revela que se la... Que lo mate, la siguiente. También tus comentarios. Sí, sí, lo sé. No, espera. Enfócalo bien.
Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde saen Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral, e baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicenti. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado, e máis tarde saen Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas.
Mira, aquí sí. Sé que no traes dinero en Twitter y se lo escuchaba algo.
Jerome! Hago planitos. ¿Por qué estás grabando? Porque hay descanso. ¿Y cómo te mandan a una aprender? No, vaya. ¿Se está escuchando esto? ¿Qué pasa? Él también está hablando, Porque está durísimo. Bueno, para arriba y para abajo, ¿verdad?
Ahí va, va. Ahí va. Va, chavales.
Esto fue un partido bonito. Os metéis en la boca.
Gracias.